Saco, salto turno. Esta carta permite sacar outra carta novo. Saco 2 noves, cambiando a cor ao vermello. Vale, non ten vermellas. Los ten un 9 azul. Aí está, é a miña oportunidade. Uno. Dos meus movimentos. Vale, teño que querer negociando as cartas e... Espera, que fago coa miña vida? Imposible. Isto pode funcionar? Wow, bastante bo, non sei? Certo. É bastante bo. A única maneira de que él pueda gañar é distraerlo de alguna forma. Pero como? A que te refires? É un xoco. Se queremos podemos entrar. Mas non sabes. Non sei o que. Se la capucha gaña, problemas non vas a ser máis. Vamos, Mona. Saca a tua derradeira carta para que vai tomar a tua alma e as súas. Mona. Calma. Que me calme. No puede ser que este me meta en un ritual satánico. A ver. A única forma de que salvarnos é que él nos traiga e gañe a partida. E de acabar con esta Mais dous. Oye, dos. No nos fagas. No. ¿Qué m***? Más dos. Uno. Pois 4. Estúpida Mona. Mira que aquel que ias gañar a min, Más cuatro. Un gaño. Onde? Fixo. Se ve que o seu contrincante estaba en os seus movimentos e fixo que tiña outra carta. Ademais, soupo cando se sacaron máis 4. Impresionante.